Sí, do seu entorno máis próximo. Si realmente queremos cambiar o mundo, Con só dar man non chega. a paz é un estado de consciencia persoal. Cada quen ten o seu. Non, guerra non. A paz non ten contrario. Non é dual. Non é como se estiveras arriba ou abaixo, nin tampouco como se estiveras na dereita ou na esquerda.